Cando vostedes ordenen. Podemos? Sí. Bueno, pois moi bo día e moitas gracias por asistir a esta rolda de prensa coa que, retomamos estes encontros habituais cos medios de cada semana, voltando a unha normalidade deste novo período de sesións que dende o Grupo Popular pois afrontamos con folgos renovados tras o paréntese navideño, e no que imos contar con novidades importantes entre os nosos deputados. Como xa é coñecido, deixou o Grupo Popular para retomar a súa carreira profesional Etel Vázquez, a quen lle queremos desexar o mellor na súa nova etapa laboral e agradecer o moito e bo traballo que desenvolvou ao longo destes case 2 anos que nos acompañou como deputada neste Parlamento e como secretaria da mesa do mesmo. Unha vacante que vai ser cuberta pola seguinte candidata do Partido Popular de Galicia na lista da Coruña, Nazaret Cendán, licenciada en Dereito pola Universidade de Coruña e diplomada en Estudios Avanzados en Dereito Bancario por esa mesma universidade, e que desempeñou labores de concelleira no Concello da Coruña entre os anos 19 e 23, e na actualidade estaba a traballar dende o 17 como asesora na Consellería do Mar da Xunta de Galicia. Pero, como decía anteriormente, a marcha de Etel Vázquez pois tamén deixou vacante a secretaría na mesa do Parlamento de Galicia, un posto para o que dende o Grupo Popular imos propoñer ao actual viceportavoz e presidente da Comisión Primeira, Julio García Comesaña. Unha elección que terá lugar no primeiro pleno que se celebre neste novo período de sesións e que está previsto para os días 27 e 28 de xaneiro, e nos estamos convencidos de que Julio vai poñer todo da súa parte para cumprir da mellor maneira, coas obrigas inherentes á mesa do Parlamento, o que non priva tampouco para que lle desexemos o mellor, porque os seus acertos redundarán en beneficio de todos os deputados no correcto funcionamento do día a día nesta Cámara. Pero, mentras a actividade no Parlamento de Galicia permaneceu paralizada ata o día de hoxe, no que se retoman as reunións coa celebración dunha sesión da Comisión Terceira, o protagonismo político recaeu na elección da nova presidenta da Deputación Provincial de Lugo. Unha elección que tuvo lugar no día de onte e que nace logo dun vergoñento pacto guarro, como o ten calificado acertadamente a nosa secretaria xeral, Paula Prado, pois un pacto capitaneado por un presunto acosador sexual e que demostra as claras o pouco que lle importan as mulleres tanto a BNG como ao PSDG, que priorizaron os seus intereses políticos e como non monetarios para aceptar o voto dese presunto acosador sexual e da súa cómplice encubridora e manterse así no goberno da Deputación de Lugo. O esperpento chega a tal punto que unha muller foi capaz de aceptar o voto dese presunto acosador sexual para facerse coa presidencia da Deputación. E eu pregúntome ata que punto poden chegar as ansias de poder das mulleres socialistas cando neste caso a nova presidenta da Deputación é capaz de aceptar un goberno totalmente enlamado polo voto dun presunto acosador sexual. Dende logo que desde o día de onte o límite posto polas socialistas quedou nun nivel tan baixo que calquera cousa que poidan facer no futuro para manterse no poder non nos vai sorprender en absoluto. Pero estamos seguros de que todas as mulleres galegas van tomar boa bota desta forma de facer, e que supoño que xa terán claro que o Partido Popular é a única formación política que as defende, que impulsa medidas para avanzar na igualdade real e na loita contra calquera tipo de ataque ou acoso sexual ou laboral ás mulleres. E que decir do Bloque Nacionalista Galego, a terceira pata deste goberno tripartito da Deputación de Lugo, un BNG que volveu a demostrar nesta ocasión o seu feminismo de pancarta, deixando de lado a súa defensa das mulleres para conseguir manterse no goberno da Deputación de Lugo, a pesar de que unha e outra vez nos queren facer crer que están en contra destas institucións provinciais. En contra, sí, sempre que non estean eles no goberno e que teñan acceso directo á caixa de caudais para repartir entre amigos, achegados e organizacións afíns e satélites
estes diñeiros. E relacionado con isto, resulta sorprendente, por certo, a pouca vergoña coa que dende o BNG nos justificaron o seu apoio á nova presidenta socialista da Deputación. 500.000 euros. 500.000 euros bastaron para que os nacionalistas galegos esqueceran as falcatruadas levadas a cabo polo presunto acosador sexual sendo presidente da Deputación e pecharan os ollos e deran o seu voto favorable á nova presidenta socialista. Iso sí, gardándose para eles, por suposto, unha vicepresidencia da Deputación para desde aí repartir entre amiguetes esta recompensa de €500.000 conseguida a costa do seu abandono na defensa ás mulleres e de aceptar a compañía dun presunto acosador sexual. Ata que punto debe chegar esta vergoñenta situación protagonizada polo BNG na Deputación de Lugo que nin a súa propia lideresa, nin a propia Ana Pontón tivo a ben asistir á toma de posesión da nova presidenta para poder felicitar así os seus compañeiros que seguen no goberno da Deputación. Iso sí, a pesar de que todo o seu discurso profeminista se viñera abaixo coa actuación protagonizada polo nacionalismo galego. Valéndose, por certo, do voto favorable dun presunto acusador sexual para manterse no poder, ao tempo que, iso sí, se garantiron ao esenciarse 500.000 euros das arcas de todos os lucenses para repartilos entre os seus concellos e organizacións afíns á causa nacionalista. E xa para rematar e poñerme a vosa disposición para atender calquera cuestión que consideredes oportuna, eu quixera facer unha pequena reflexión sobre a proposta de financiamento autonómico pactada polo goberno de Pedro Sánchez cos independentistas cataláns e sobre a inútil reunión do Consello de Política Fiscal e Financeira que tuvo lugar onte en Madrid. Galicia non vai aceptar que o novo salvavidas que lle soltaron os independentistas cataláns a Pedro Sánchez para manterse a frote na Moncloa se converta nunha realidade. Non pode ser que este novo modelo, pensado únicamente para beneficiar a Cataluña, por moito que non lo queiran explicar o contrario dende o Goberno Central ou dende a Generalitat Catalana, supoña un recorte de máis de 7 puntos no financiamento por habitante de Galicia, situándose como a segunda comunidade con menor financiación por habitante, ou supoña que Galicia, cando representa un 6% da poboación das comunidades de réxime común, só reciba o 2,8% do suposto incremento dos recursos, eses 587 millóns dos case 21.000 previstos, según cálculos do Goberno do Estado. O mellor exemplo de que para nada se cumpre a tan cacarexada ordinalidade que só se respecta cando afecta a Cataluña, por suposto. O que se dé a unha situación totalmente anómala e nunca vista con anterioridade. Que Galicia reciba menos recursos do financiamento do Estado que os que aporta ao Fondo Común, segundo os cálculos realizados polos expertos, ata 62 millóns de euros de diferencia. Nin os propios socialistas galegos están convencidos das grandes bondades que pregoan dende o goberno de Pedro Sánchez con este novo modelo de financiamento, porque xa se apresuraron a decir que é unha proposta aberta a negociacións e que Galicia pode mellorar estes datos iniciais. Nós o que votamos en falta por parte dos socialistas galegos é un firme rexeitamento desta proposta de financiamento. Do mesmo xeito que están a facer os compañeiros do partido doutras comunidades autónomas españolas onde sí teñen responsabilidades de goberno, como poden ser Castela-A Mancha ou Asturias. Pero a súa sumisión a Pedro Sánchez non lles permite enfrontarse ás directrices que lle marcan desde Moncloa, a pesar de que recoñezan que Galicia sae prexudicada e que xa é necesaria unha modificación do sistema do financiamento proposto. E mentras os independentistas cataláns espremen ou continúan espremendo todo o que poden a Pedro Sánchez a cambio do seu apoio para que se manteña no goberno de España, pois o BNG segue e requerre na súa eterna teima de demandar un cupo para Galicia. Un modelo rexeitado por todos os expertos en financiamento autonómico, agás un licenciado en Economía que teñen de gurú económicos nacionalistas galegos, tal e como se puxe en manifesto, por certo, na comisión de estudio que levamos a cabo neste Parlamento galego durante a pasada legislatura, onde eses expertos demostraron que Galicia sería moi perxudicada coa implantación dun cupo ao estilo
do País Vasco ou Navarra. Galicia precisa un novo sistema de financiamento, pero non o sistema de financiamento acordado entre o Goberno de España e os independentistas cataláns. Un sistema que supoña un incremento para Galicia moi superior ao previsto nese acordo pactado nas últimas reunións mentidas entre Pedro Sánchez e Oriol Junqueras e que permita atender a todas as necesidades dos galegos sen que existan diferencias nos servizos públicos de calidade que gozan os españois que residen en comunidades máis ricas como pode ser Cataluña ou o País Vasco. Un sistema no que se teña en conta, como vimos demandando desde fai moito tempo, tanto o envellecemento da poboación como a súa dispersión poboacional, factores que supoñen un considerable incremento de gastos á hora de prestar todos os servizos públicos que precisan os galegos. Dende o Grupo Popular seguiremos demandando que o Goberno central abra unha vía de diálogo con todas as comunidades autónomas para concretar ese novo sistema de financiamento autonómico. E o mellor espazo para facelo é o propio, ou debería ser o propio Consello de Política Fiscal e Financeira, pero en reunións nas que se debata, en a que se teñan en conta as posicións de todas e cada unha das comunidades autónomas, algo totalmente diferente ao que aconteceu onte en Madrid, e que xa padecemos cando se puxo en riba, por certo, a suposta quita da débeda ás comunidades autónomas. Non somos conscientes, plenamente conscientes, das necesidades que ten Pedro Sánchez para sobrevivir en Moncloa, pero o financiamento das comunidades autónomas non pode ser unha cuestión que se negocie e acorde de xeito unilateral con que lle presta os seus votos para manterse no Goberno de España, senón que debería ser falado e acordado con todas as partes afectadas, tendo presente as particularidades e as necesidades de todas as comunidades autónomas. Esa será a única fórmula viable para chegar a un acordo definitivo que conte cos parabéns de todas as comunidades autónomas. Lamentablemente, ese non é o camiño escollido por Pedro Sánchez, que sigue máis preocupado por manterse na Moncloa que por atender as necesidades das comunidades españolas, nin sequera das que son da súa propia cor política. Eu non teño moito máis que engadir a todo isto, o único, como decía antes, poñerme a vosa disposición por si considerades precisa algunha aclaración sobre estes temas ou sobre calquera outra cuestión que consideredes de interés. Eu creo que o que hai que ser é respetuoso cos tempos da xustiza. E ata onde eu sei, creo que se presentou unha, non sei se unha demanda, se unha querella, descoñezo a natureza do que se fixo, pero ante a Audiencia Nacional, e creo que a Audiencia Nacional está avanzando nese sentido. Por lo tanto, creo que non hai que presulgar, e creo que neste país debemos intentar ser respetuosos cos tempos da xustiza. Nós, nin dende logo, vamos a cuestionar o relato que se fai por parte de mulleres que supostamente sufriron vexacións, nin vamos a cuestionar tampouco a honorabilidade ou a presunción de inocencia dunha persoa nun momento absolutamente incipiente destas declaracións. Según vayan avanzando, pois tomaremos en consideración todo o que se coñeza e a partir de aí caberá tomar ou non decisións respecto a outras cuestións. Me parece que neste momento é absolutamente precipitado. Algúna outra cuestión? Sí, perdón. Respecto á financiación, a Xunta dixo moitas veces que o que necesitaba Galicia eran 200 millóns máis de euros. Perdón, que necesitaba? Que a Xunta dixo moitas veces que o seu cálculo era que Galicia necesitaba 500 millóns máis de euros ao ano para fazer os servizos públicos. Esta proposta aporta un pouco máis que iso. Non é unha postura política tamén a que ten a Xunta rexeitando esta proposta que aporta a cantidade que reclamaba? Mire, cando se trata de falar de solidaridade entre comunidades autónomas, falamos sempre en termos relativos. As necesidades, cada comunidade ten as súas, evidentemente, pero falamos de cal é o reparto relativo, e cal é o peso relativo que deben de recibir cada unha das comunidades en relación
as necesidades que teñen. E, polo tanto, non creo que debamos de falar de números absolutos. En todo caso, a cifra que facilita o Goberno, que vostede afirma, e o Goberno tamén, que supera as pretensións da Xunta de Galicia, a facilita o Goberno. O Goberno galego xa desmentiu que iso fora así. Non é certo. Porque o que fai o Goberno do Estado é incorporar aí e contar como un incremento de financiación recursos que a Xunta xa estaba recibindo. Non parece isto moi razonable e, dende logo, é francamente pouco serio. En todo caso, eu creo que deberíamos de centrar o debate onde ten que estar e non onde quere o Goberno Sánchez que este. O Goberno pretende que discutamos do tamaño da tarta e iso non é importante, porque todos sabemos que nos ciclos económicos hai momentos de maior recaudación e de menor recaudación. Iso é algo que asume calquera que este, en fin, pois na xestión pública. A cuestión non é se a tarta é máis grande ou máis pequena. A cuestión é, en todo momento, como se reparten esas porcións. E que o reparto sexa xusto en tempos de abundancia e que o reparto sexa xusto en tempos de escaseza. Pero, home, isto é dicirnos que temos que estar contentos porque a nós nos aumentan cando a outros lles aumentan 100, home, me parece unha tomadura de pelo. Eu non sei se todos os que están defendendo isto fan así os repartos do orzamento na súa casa. Non. Filliño, tes que estar moi contento que che dou 10 euros máis o mes. Home, papá, o meu irmán lle estás dando 500. Non parece moi razonable, verdade? E creo que o que non é razonable para un reparto xusto na casa non pode ser razonable tampouco para un reparto xusto autonómico. Por lo tanto, eu volvo a repetir. A única maneira de que se alcance un sistema de financiamento xusto é sentar a todas as comunidades afectadas en pé de igualdade nunha mesa común de negociación. Que se escoiten as necesidades de todas e que a partir de aí intentemos alcanzar un punto de equilibrio. Pero eu lle recordo que este goberno alcanzou un récord dificilmente superable. Que ir a unha reunión a presentarlle a 14 comunidades autónomas o novo sistema de financiación e que as 14 lle dixeran que non están de acordo. A mí me parece que vai ser moi difícil recuperar o récord da señora Montero do señor Sánchez. Aínda que tamén é certo que canto máis se prolongue a súa estadía en Moncloa, eu creo que vamos a poder ver cousas que todavía nos arrepíen máis que esta proposta de financiación que se lle trasladou onte ás comunidades sen posibilidad, por certo, de enmenda. A Xunta ten o problema que ten, como as outras comunidades afectadas, precisamente porque se están impulsando as negociacións bilaterais. Non pode ser que a causa do problema sexa a solución. Non se lle ocurre ninguén. En todo caso, eu recórdolle que nós temos a día de hoxe unha proposta enriba da mesa froito dunha reunión bilateral non cun presidente dunha comunidade autónoma, senón co líder dunha forza política que foi inhabilitado, ademais, por sentencia xudicial. E do mesmo xeito que ese líder mantuvo reunións bilaterais co Goberno de España, ata onde eu sei, o Bloque Nacionalista Galego no seu momento tamén mantuvo reunións bilaterais co Goberno de España. Non sei onde están os froitos desas reunións. Dende logo en Galicia nin os recibimos nin os coñecemos. Por lo tanto, eu volvo a repetir, só hai unha fórmula para alcanzar un acordo entre comunidades autónomas e é reunir, escoitar, negociar e acordar co conxunto das comunidades autónomas que teñen que xestionar ese acordo de financiación. A mí non se me ocurre outra maneira. Pero se a señora Pontón aposta pola bilateralidade, que nos explique cales son hasta o de agora os éxitos desa bilateralidade que practicou, por certo, en algúns momentos de maneira moi desleal co goberno galego. No caso das vítimas de acoso sexual, detecta algunha asimetría entre
Home, eu sinceramente descoñezo se o señor Iglesias vai sacar novo disco, se ten prevista nova xira, calquera destas cousas a descoñezo. O que teño moi claro é que o señor Iglesias non ostenta responsabilidades en ningunha administración pública. E creo que iso marca unha diferencia evidente entre a exemplaridade que é obligada para todos aqueles que temos responsabilidades no ámbito da xestión pública, é unha cuestión que afecta exclusivamente a particulares, que ten toda a seriedade do mundo, que, volvo a repetir, está subjúdice e, polo tanto, creo que compre ser prudentes, esperar a ver como avanzan esas investigacións e aí se determinará cal é o alcance das mesmas. Non vamos a posicionarnos nun sentido ou noutro, pero evidentemente, isto non afecta o ámbito da xestión pública. E as cuestións polas que vostede me preguntaba, do señor Tomé ou a do señor Salazar, se producen no corazón mismo das institucións públicas e afectan as persoas que tiñan que ter a responsabilidade de protexer a esas supostas víctimas. Por lo tanto, non, eu máis alá do feito en sí é evidente que as responsabilidades teñen pouco que ver. ¿Alguna outra cuestión? Bueno, pois moitísimas gracias e nos vemos, creo que o vindeiro martes, non? Temos a seguinte cita.